O Museo de Pontevedra levará a cabo un acto de xustiza. Así se refire a Deputación de Pontevedra á devolución dos cadros expoliados polos nazis que serán entregados a Polonia, o seu país de orixe. A entrega terá lugar mañá ás 12:30 directamente a unha delegación do país polaco. Mañán, ás 12:30, pois unha comitiva do Estado polaco, en que ven unha secretaria de Estado de Arte. Estamos pendientes se ven o cónsul ou ven a embaixadora, é unha cuestión deles, pois vai vir unha empresa especializada en transportes de obras de arte de Madrid a recollelo. Dende a Deputación séntense moi orgullosos da decisión tomada e agardan que todos os museos do mundo que se vexan na mesma situación fagan o mesmo. Para nós é un acto de xustiza do que estamos tremendamente orgullosos, que volveríamos a repetir e creo que agardo, creo que fixemos o que debemos facer e agardo que sirva de exemplo para que outros museos en coleccións privadas fagan o mesmo. Non é de recibo estar disfrutando dunhas obras de arte sabendo que cal foi a súa orixe, non que foi un expolio en toda regla durante a invasión nazi dos países que foran, neste caso de Polonia. De feito, segundo indican dende a Deputación, museos internacionais xa felicitaron ao Museo de Pontevedra pola súa decisión. Por exemplo, informe do Departamento de Estado de Estados Unidos e demais que pon como exemplo ao Museo de Pontevedra de como tratar de boas prácticas en devolución de arte expoliado, que vai ser o que mañán, pois, despois de todos os trámites que levan estas cousas, pois está zanxado e vamos a entregar. Os cadros serán trasladados ao Museo de Poznań en Polonia, onde estarán gardados mentres non se decida o seu destino final. Pola súa parte, o Museo de Pontevedra non deixa de recibir eloxios pola súa acción, uns recoñecementos que aumentan o prestixio dun museo que nas últimas semanas converteuse no único de España en contar cos distintivos da Q de calidade e a S de sustentabilidade.